Unha da tarde de 12 minutos. Seguimos en Hoy por Hoy Arosa. Temos connosco no estudio a Sara, Nayara e María. Son tres alumnas de primeiro de bacharelato do Castro Lobre en Vilagarcía e invitámonos aquí. A verdade é que eu non sei moito ao que se dedican, o que sei é que se levan creo que 5 anos, según me dixeron, e se teñen entre 16 e 17, o sea que aos 12 xa empezaron a facer algo que lle propuxo Marisa Moreda, que é profesora de lingua, de oratoria, moitas máis cousas. Marisa, moi bons días. Hola, bons días, Eloi. E como se ve a vostede contenta coas alumnas? A verdade é que sí. A verdade é que sí, tanto fora como dentro do centro. Sí. Bueno, Sara, que facedes coa profe Marisa? Ainda que vos chamades, como chamades vos? Marisiña, profe Marisiña. Sí? Sí, dende o primeiro ano xa. Sí. Quedou con ese alcume para sempre. Vale. Bueno, que facedes entonces? Pois nada, dende, como ben dixeches, dende os 12 anos prácticamente, que o primeiro ano que entramos no centro, pois Marisa comezou a propoñernos diferentes actividades culturais para dar a coñecer tamén problemas como o do racismo ou o bullying, e tamén, bueno, para como involucrar, intentar que todo o mundo este contento co ambiente do instituto. E nada, comezamos a facer moitas actividades culturais nas redes sociais para dar a coñecer estes temas. Ti percibiches algo máis, Sara, de además de pasar de 12 a 16, tes agora? Sí. 16 anos. Percibiches algo máis de que pasaran por ti 4 anos? Profunda pregunta, non? O sea, a ver que reflexión. Moito. Ice eu que sei, eu fui vivindo. Sí, ao final van pasando os anos, van pasando os cursos, bueno, aparte de ir estudando e facendo as cousas que como son obrigas no instituto, pois tamén axudoume moito a madurar e crecer como persoa estas actividades que facemos para ter uns valores que creo que son importantes e que todo o mundo debería ter. Hai que escoitar agora un pouco, parar un pouco, para masticar e rumiar o que nos acaba de decir Sara. Nayara, e túa experiencia como foi durante todo este tempo? Pois a mí coñecer a Marisiña en primeiro da ESO para mí sempre foi unha profe moi cercana, e cando empezamos a facer as diferentes actividades respecto en el instituto, pois a moita xente lle gustaban esas actividades e íbamos aprendendo cousas, relacionándonos con xente nova, e así ao final facías máis amigos. Porque pregúntome unha cousa, María, é dicir, vos ahora estáis facendo o primeiro bacharelato, os estudios cada vez son máis exixentes, sí, non? E como buscades e tendes tempo para ademais dedicarvos a estas cousas? Eso tamén ten moito que ver con Marisa, axúdanos moito tamén, pero sempre encontramos un oco para poder... Nos, eu e Nayara, por exemplo, nas clases de portugués tamén enterámonos de moitas das cousas, pois nos ocos da tarde, por exemplo, moitas veces, os fines da semana, vamos facer as actividades que nos propón. Por exemplo, cales foi as últimas que fixestes? Nos, un voluntariado. Sobre? Recollida de alimentos. Sodes das personas que tamén estades pero nos supermercados estades? Sí. Sí. Colaborando con hai unhas cestas, bueno, uns carritos da compra, e entonces estades aí con chalecos, levades? Sí. Básicamente para proporcionarlles información a xente que vai entrando no súper, para que se enteren destas actividades e que poidan contribuir un pouco cada un o que poda. Oye, decides cosas, dicen que ás veces cando damos, en realidad é unha maneira egoísta de recibir, é dicir, parece que quedas máis contento, non? É dicir, cando damos non me refiero só a dar cousas físicas, sino cando aportas, cando colaboras, é dicir, parece como que vais máis, sí? Sí, a ver, ao final o importante é que contribúes a axudar a xente. Eu creo que eso é o máis importante, por así decilo. Pero bueno, sí que é verdad que se o faz por axudar a xente, non por como quedar máis contento, é mellor. A recompensa ven despois logo, non? Claro. Xa.
Porque digo, ese tempo Nayara podía dedicar a outra cousa. Sí. Nos o facemos porque queremos e nos sale do corazón. Xa. Aquí está de estrés, María, pero cantas compañeiros ou coñecedes? Cando ides a facer, por exemplo, ese voluntariado de recollida de alimentos, cantos pode ser que vaiades? Participamos este ano durante toda ESO, fomos 50 rapaces e rapazas entre ESO e bacharelato. Marisa Moreda, vostede esta vez ten que explicalo, non? É dicir, porque cando estamos con xente nova é de xuventud. Sí, eu sei. Divino tesoro e non moito máis, porque o outro son veña dalle, non? É que estos ahora, e cando se encontra vostede con 50 rapaces e rapazas, como lle explica a xente da nosa edade, e dice que, nos están aí, como é eso? Realmente teñen moi mala prensa, debese decir, non? A mocidade. Eu sempre digo, cada actividade que propoño, a verdade é que é un centro, o Castro Alobre, que ten moitísimo alumnado, entón hai moita xente sempre para participar, pero nunca tiven que cancelar unha actividade por falta de axuda. De feito, este ano, no Banco de Alimentos, na recollida que se fixeron nos supermercados, paramos a listaxe en 47 alumnos e alumnas que doaron, eu sempre digo, doaron o seu tempo, que é o máis importante, porque ao final son adolescentes que tamén pola tarde queren facer cousas. E iso, 47 este ano. Marisa, cando dice vostede 47, pararon a listaxe e que había máis, e xa non pode ser máis. Claro, porque, eran os que se necesitaban, pero había máis xente. Feito este ano, eu normalmente para esa actividade participa xente terceiro, cuarto e bacharelato. Este ano foi gracioso porque veo unha nena de primeiro da ESO e dixo, prof, e non me coñecen, que eu non dou en primeiro da ESO, pero isto é un pouco contaxio. Eles ven aos maiores que o ano pasado estaban cos chalecos azuis, xeron, e nos non podemos ir. E digo, todo o mundo que queira axudar, entón fixemos grupiños, por exemplo, coas maiores, elas que xa teñen moitísima experiencia, ia algún pequeno ou pequena, non sei se vos coincidiu alguén de primeiro da ESO. Viñeron despois. Sí, viñeron despois. Pero sí, lles explicamos o que tiñan que facer. Claro, un pouco. Hai actividades como, por exemplo, as badaladas de fin de ano, o mes de febreiro que dedicamos á amizade e ao amor. Hai actividades que, como xa levan tempo, comezaron elas cando estaban en primeiro da ESO, xa casi son tradición. Entón, é moi fácil, porque ao final teñen esa parte tamén de divertirse. E iso que ti comentabas, eu creo que é positivo esa parte egoísta de sentirme ben axudando, porque ao final podome sentir ben de moitas formas, pero se me sinto ben e especial porque axudo, tamén creo que é un valor, non, que se pode transmitir, e é sempre feito desde o divertimento e nunca desde a obriga. Eu entendo elas, por exemplo, este ano en primeiro de bacharelato teñen que estudar, é o que lles toca, non? Entón, é normal que non participen nalgúnas das actividades, pero o importante é que hai xente, que hai movimento, sobre todo que elas animen aos máis pequenos e pequenas a participaren. Marisa, dicía vostede para tamén colaborar nas badaladas de fin de ano, estaba pensando en que eran as que facían uns montociños de uvas e cousas así. Fixemos no instituto, comezamos ese fai 4 anos e facemos sempre o último día de clase, damos as badaladas, e sempre desde unha perspectiva multicultural, explicando un pouco como se celebra noutros países. Algún ano fixemos, por exemplo, presentamos aos embaixadores e embaixadoras de cada lugar, porque no noso centro, por sorte, hai unha diversidade cultural grande. Entón, presentamos ali aos que serían os embaixadores de cada unha das culturas. Outro ano, facemos bailes, depende un pouquiño cada ano. Nayara, ti queres un exemplo do que acaba de decir Marisa agora ou que? Digo, porque teus pais de onde son? De Colombia. Teus pais de Colombia. O teu nome é vasco? Sí, bueno, pero... non sei. Sí, eu vim por internet que é vasco, pero... bueno, vale. Pero... Sí. E ti xa levas aquí canto tempo, Nayara? No Castro. No. En Galicia, vivindo en Galicia. Dende que nacín. Ah, sí? Vale. O sea, non é que fales castelán porque que non sabes falar galego. Cando discutes máis rápido en castelán, non? Sí. Xa. Pero bueno, pero xa enseñaronche, teus pais, non? Porque son colombianos, pero que che pareceu a ti o galego para introducirlo como unha lengua túa?
Ben, é que eu dende moi pequena o falo, en plan, no colexio, pois sempre o falamos en galego. Tes compañeiros e compañeiras? O sea, tes amiguetes e amiguetas que falan en galego? Onde aprendeches ti o galego? No colexio. Pero porque había galego? E o meu avó é galego. Vale. E falache en galego? El con seus amigos fala en galego e cando era pequena, pois comigo tamén falaba en galego. Sí? Non sei, porque moitas veces cando nos diriximos a xente nova, non? Usamos... Sí, cambiamos. ¿Verdad? Sí. Sí. Bueno. María, bueno, que agora escoitando a Nayara, pero digo, con isto de o intercultural, non? É dicir, de... apréndese bastante. Sí. No sentido de... Sí, aprendes a pois poder ter amigos de outras culturas, aprender deles. Pois é moi interesante a vez tamén. Aprendes cousas que ao mellor se non os terías, pois non os saberías tampouco. Xa. Sirve para medrar, non? Por dentro tamén. Por que tendes por que estades sonrindo seguido? Facedelo porque estades hoxe aquí ou é así normalmente o vosso carácter, Marisa? É o seu carácter. É que a verdade eu non me preguntes nada delas porque só vou decir cousas boas e van pensar que estou exagerando. Porque son estupendas as tres. Non, ia decir, digo, por exemplo, Nayara está comigo de primeiro, eu creo que todos os anos foi alumna, ou case sempre, pero, por exemplo, María alumna este ano e Sara foi alumna en primeiro de ESO. Pero é certo que se creou un vínculo onde eu sigo dicindo, Sara, vou facer isto, a pesar de que non nos encontremos na aula. Iso non quere dicir que en algunha disciplina poden levar un 4, se que non superan a nota? Ou como son pode como ser, pero... Non digo vostede, que ten esa relación con elas, dice, como me axudan, son voluntarias, bueno, pois en vez de un 4 doi un 5, esa pasan ou no. Despois as materias, elas son alumnas de portugués, elas teñen que coñecer a gramática portuguesa e todo. Sí. O sea, que pode haber disciplina, pero con cariño e con respeto, non? Claro. Sempre desde humano. Para terminar, por que hai 3 mulleres aquí hoxe non hai ningún home? Ou tamén nos hai? A maior participación é das mulleres, con bastante diferenza. Sí que hai homes tamén que participan, pero sí que maioritariamente son mulleres. Sabe vostede si, Marisa, en outros centros ou en outros lugares onde hai concentración juvenil se fai algo tamén desto? Pois o voluntariado, eu, por exemplo, este voluntariado está enmarcado dentro dun plan proxecta da Xunta, bueno, de 2 que se chama Pasaporte Solidario e Correspondente Xuvenís. E, por exemplo, o Pasaporte Solidario pertence a voluntariado.org e, por tanto, eu supoño que noutros centros onde teñen ese plan proxecta, pois tamén teñen o seu voluntariado. E, bueno, de feito constame no Banco de Alimentos, por exemplo, en Vigo, tamén pois algún centro que participou, non sei nomes, pero sí, eu sempre digo unha cousa, é que a mocidade actual, se coñece a realidade, é voluntaria. Eu sempre que lles expliquei unha situación, pois fixemos unha exposición de Palestina o ano pasado, por exemplo, e unha vez que eles las coñecen a realidade, hai moi pouca xente que di, non me interesa. Eu sempre les digo, no noso centro hai unha porcentaxe moi grande de persoas que son usuarias do Banco de Alimentos. Cando sabes que un compañeiro teu pode ser usuario, como non vas a axudar? E hai necesidade de voluntarios e voluntarias? Bueno, iso nunca sobra, sempre fan falta. Bueno, pasámonos un minuto do recreo, porque terminabades a 1:25, verdad? Non pasa nada. E imos un minuto máis tarde e ainda tendes que chegar desde a Avenida Mariña ata lá cerca de San Roque. Se nos está escoitando desde aquí os profesores, logo chegamos. Pois moitas gracias polo exemplo, as 4, as alumnas e a profesora tamén, moitas gracias. Moitas grazas, Eloi. A ti.